infórmase que o pleno vai a ser grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Primeiro punto, aprobación do borrador da sesión celebrada 5 de abril de 2024. Unha intervención, votos a favor. Da Comisión Informativa de Cultura, Educación, Turismo e Participación Cidadá, punto 2, proposta de alcaldía relativa á concesión do nome dunha aula da Escola de Música a don Plácido Vanil Sambar. Bueno, coñecen a proposta, o artículo 10 do Regulamento de Títulos, Honras e Distincións do Concello de Cea, aprobado en sesión plenaria do 27 de xaneiro de 2023, regula que corresponde ao pleno da corporación, por maioría absoluta, aprobar a proposta da alcaldía para outorgar a instalacións municipais o nome de persoas físicas que reúnan méritos suficientes pola súa relevancia indiscutible no ámbito cultural, artístico, social, etc. Conforme consta no informe do técnico de Cultura, a alcaldía considera aceitado facer un recoñecemento a Plácido Vanil Sambar que perdure no tempo e nas vindeiras xeracións. A súa trayectoria, así o reflicte na proposta da alcaldía, destaca a súa intensa actividade na difusión e na defensa da música tradicional galega, tanto na súa etapa da migración en Suiza como despois de regreso á súa terra natal. A súa casa sempre estivo aberta a calquera para a súa visita ou para tocar con ele. Incluso construiu Esprofeso local no que ten todo tipo de instrumentos musicais, lugar de encontros e actuacións para momentos dos amantes da música tradicional. Pola súa intensa labor en defensa do noso folclore, pola súa participación desinteresada en calquera actividade musical ou pola súa afable personalidade, Plácido Vanil Sambar reúne todas as condicións para ser merecedor de darlle o seu nome actual Escola de Gaita da Escola Municipal de Música de Cea. Esa é a proposta. Alguna pregunta? Si, boa tarde, por suposto que votaremos a favor, non podía ser de outra forma, pois a implicación na nosa cultura, na nosa tradición, e a pasión que Plácido mostrou pola música tradicional, ben o fan merecedor dunha aula na Escola de Música. Sin duda votaremos a favor. Votos a favor. Da Comisión Informativa de Seguimento de Concesións Administrativas e Servicios Públicos, punto 3, proposta de alcaldía relativa á estimación parcial do escrito presentado 14 de xaneiro de 2024 por dona Teresa Irisbarra en representación de Virases SL. Pois, conforme consta na proposta, o acordo consistiría en estimar parcialmente o escrito presentado por Virases SL no sentido de acordar a compensación na cuantía de 77.314,17 euros, pero ao mesmo tempo reiterar o cumprimento de unhas disposicións obrigatorias para o adxudicatario. Concretamente, deberá solicitar previa autorización ao Concello cando pretenda adquirir ou renovar elementos necesarios para a explotación da instalación, ou deberá solicitar autorización expresa para calquera actividade ou servicio non incluído na xestión interesada do servicio da piscina municipal. Igualmente, advertirlle que na oferta presentada no seu día fixo constar como medios humanos a disposición de 12 traballadores, dos cales 8 eran persoas do hogar, tendo actualmente 17 traballadores. Recordarlle que calquera modificación do persoal por parte do concesionario debe ser comunicado ao Concello que poderá exixir que cumpran as condicións de servicios que serviron de base para a adxudicación do contrato. Asimismo debe de cumprir coa obriga de presentar a documentación que exixe o prego rector con relación ao persoal. Na propia proposta sinálase que con incumprimento será causa de instrucción do correspondente expediente de penalidades a razón de 1.000 euros por cada requirimento desatendido, a cuso efecto se establece un prazo máximo de 5 días entre o requirimento ou seu cumprimento.
Pero neste sentido hai que recordar que o propio prego establece de forma clara que o persoal que pola súa conta achegue ou es dicir, que incorpore a maiores polo adjudicatario, pois serán, non ten ningún tipo de relación con o Concello de Cee, por entenderse que o mesmo depende única e exclusivamente por parte do adjudicatario. Esa a ser a intención da proposta. Unha intervención por parte do Partido Popular. Sí, bueno, aquí volvemos ao mesmo dos últimos 5 anos, ¿no? Que hablan en vigor este tipo de xestión da piscina. Temos o mesmo informe, as mesmas salvedades, cito o informe da señora interventora, que señala que en relación aos gastos que son de difícil acreditación, que se han realizado na gestión de Cee, claro que se non se trata de un suministro directo, agua, luz, telefonía, a declaración do interesado é o único elemento de xuicio que temos para a súa acreditación. Con este informe que se repita no 3 anos, no que queda plasmado que non se pode controlar os gastos da piscina, e que derivan en que todos os vecinos e vecinas de Cee teñamos que pagar este ano 77.000 euros, máis 5 anos atrás casi estamos nos 400.000 euros de gastos que nos costa ter esta piscina, moitas veces para que se beneficien vecinos de concellos limítrofes. O sorprendente é que en 5 anos de xestión non crece a facturación, os gastos sabemos que crecen, o IPC tamén, nos parece chamativo. Entendemos que habería que establecer un mecanismo de control para que estes gastos se imputen de forma correcta e podamos levar unha adecuada fiscalización do contrato de xestión interesada. Ocorre-se nos que unha comisión de seguimiento da concesión diría os números moitos máis avanzados, porque, bueno, todos sabemos que o papel soporta todo e unha cuenta de explotación pode imputarse de gastos que non sean posibles, pelo menos que isto fora baixando para que este costo lastrar as contas da Concello. Pois sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? A Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 4, proposta da Alcaldía relativa á modificación do anexo de subvencións do orzamento para o exercicio 2024. Bueno, xa coñecen a proposta, xa foi tratada na comisión correspondente e aprobar unha subvención nominativa para Paseniño, as asociacións de familias de nenos con necesidades especiais. Realizan unha gran labor, orientarán a mellorar a autonomía da inclusión social dos nenos e das nenas con necesidades especiais educativas. Entón, pues nada, aprobación da modificación, concederé aprobarlle 1.000 euros para esta asociación. Unha intervención? Sí, evidentemente imos votar a favor, Paseniño que por a súa labor que fan, por o seu desenrolo, por o programa que saben, ainda que consideramos que toda a súa é pouca, non? Consideramos un mecanismo de control. Por exemplo, se a piscina municipal aforrara nos cartos, podríamos darlle máis ingresos a Paseniño, que sin duda os vecinos de Cee necesitan viven uns momentos difíciles, que son temas moi necesarios. Bueno, como dixe na miña anterior intervención con respecto a este punto das subvencións, que votei a favor, que nos gustaría de independentes que se fose dotando de subvencións a cantas máis asociacións se pode mellor, neste caso é Paseniño, pois ojalá sean moitas máis, tanto neste punto como no seguinte, independentes vota a favor. Votos a favor? Punto 5, proposta da Alcaldía relativa á modificación do Plan Estratégico de Subvencións 2024. Bueno, o mesmo, unha intervención. Sometemos a votación, votos a favor? Parte non resolutiva de control. Punto 6, dar conta da resolución da Alcaldía da 241 a 297. Punto 7, mocións de urxencia. Unha moción? Sí, nos temos unha. Bueno. Bueno, nos, dende o Grupo Socialista, de acordo co disposto no Reglamento Orgánico, no artigo 24.3, pois
pusemos a disposición do resto dos grupos esta moción sobre o servicio da axuda FEGAR con antelación de 48 horas. Justificas a usar. Ausencia. A ausencia, desde o noso punto de vista, é a penosa situación que temos no financiamento deste servicio de dependencia. Entonces, sometemos a votación ausencia. Votos a favor? Abstencións? A Lei 39/2006 de 14 de decembro de promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia marcou un antes e un despois no sistema de benestar do noso país. Na dita lei se establece que as entidades locais participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia de acordo coa normativa das súas respectivas comunidades autónomas e dentro das competencias que a legislación vixente lles atribúe, correspondéndole ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que establecerán o financiamento que corresponda a cada administración e que estes convenios recollerán as achegas do Estado derivadas da garantía do nivel de protección. Por lo tanto, a competencia anunciadora do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia e os concellos son os que teñen a competencia na prestación do servizo. Pero a realidade é ben distinta. Vemos como o servicio de axuda no fogar, o SAF, tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para que este servicio xa é o máis oneroso, por enriba mesmo da limpeza viaria e recollida de lixo, algo impensable hai apenas uns anos. A Xunta manifesta reiteradamente que o SAF é o pilar fundamental sobre o que descansa o sistema de dependencia en Galicia. A propia consellera ten declarado, para justificar a escasa dotación de plazas públicas en residencias, que a idiosincrasia galega propicia que a xente maior prefira permanecer nas súas casas. A Xunta limítase a anunciar autorizacións no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema e presenta isto como unha resposta ás necesidades. Sin embargo, a máis horas e máis persoas, o desfase económico para os concellos nun servicio que correspondería atender directamente a Consellería de Política Social incrementase. E mentre a Xunta mantén controlados os seus custos, toda vez que ten a potestade para regular e manter a consideración no prezo do módulo hora, os gastos municipais dispáranse porque son os concellos os que licitan e adxudican un servicio que se carece ano tras ano, especialmente nos concellos máis rurais e máis aventellados, que casualmente son os que dispoñen de menos recursos económicos. A maiores, a realidade é que nos últimos anos o incremento de IPC e a implantación das medidas de mellora de condicións laborais das persoas traballadoras do sector teñen provocado un aumento máis que considerable do custe da prestación deste servizo, se que o Goberno Autonómico, o PP, teña feito a chega algunha tendente a, dunha vez por todas, cumplir coa súa obriga competencial de financiamento do servicio e a paliar estes elevados custes que están a soportar os concellos e que non lles corresponde. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do prezo hora para poder garantir un servizo de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal do servicio de axuda no fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais, sen ninguna clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito, na actualidade, atopámonos con que moitos dos concellos non teñen capacidade económica para atender os altos precios da hora de prestación de servicio. A situación actual é que o custe dunha hora de servicio de axuda no fogar supón a día de hoxe entre 22 e 24 euros, dos que a Xunta, contando coas achegas económicas que lle fai o Estado para este servicio, achega 12 euros, mentre que os concellos e usuarios achegan o resto entre 10 e 12 euros, cos seus fondos propios. Isto, sumado a que os hace un servizo cada vez máis demandado debido ao envellecemento da poboación, produce que os municipios teñan que asumir importantes cargas económicas que se incrementan ano a ano e hipotecan o seu futuro económico. En moitos concellos, o SAF supón xa un de cada 3 euros dos que disponen os concellos para gastos correntes. Esta situación vese agravada coa nova legislación estatal que reduce a parte do copagamento que deben asumir os usuarios do servizo de axuda no fogar para que sexa asumida pola administración. Unha medida social con que estamos de acordo, pero que non podemos aceptar é que este incremento do gasto se volva a repercutir unha vez máis nos concellos. A Xunta é que ten as competencias e que debe asumir este incremento do gasto. Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia con o Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. Galicia. A Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada ao SAF no 2023 en 3 millóns de euros.
O ano 2022 foron 50,3 millóns de euros e en 2023 47,4 millóns de euros. O Estado. O goberno de Pedro Sánchez aumentou no 2023 as achegas do goberno do Estado en 13,9 millóns de euros, pasando dos 51,3 millóns de euros no ano 2022 aos 65,2 millóns de euros no ano 2023. E incluso recibiu importantes fondos estatais específicos para agilizar as listas de espera por parte do Plan de Choque da Dependencia do Goberno de España. En resumo, mentre o Goberno de España aumenta os recursos destinados ao SAF para Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia reduce os fondos autonómicos para esta partida. É claro que a Xunta de Galicia non lle corresponde financiar esta competencia, polo que corresponde demandar que a Xunta incremente a súa achega, aliviando a economía dos concellos que son os que realmente están a padecer a pasividade do Goberno autonómico do PP, recordando unha vez máis que os verdadeiros perjudicados desta falla de acción da comunidade autónoma son as persoas destinatarias da prestación deste servicio, as persoas dependentes. Cabe recordar a maiores que o Fondo de Cooperación Local da Xunta leva unha década congelado, o que sumado á asunción por parte dos concellos no financiamento de competencias impropias está a facer perigar a sustentabilidade económica dos servicios públicos no futuro. Por lo tanto, estamos no momento de solucionar o grave problema do infrafinanciamento do SAF e poñerse de lado os concellos, por lo que, dende o Grupo Municipal do PSDG no Concello de Cee, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. O Pleno da Corporación do Concello de Cee insta a Xunta de Galicia a asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10/2023, de 28 de decembro, de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia. Aumentar o financiamento autonómico do servicio de axuda no fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento de custos. Dotar dos medios e recursos humanos e materiais aos equipos de evaluación de dependencia para reducir as listas da carta e exercer as súas funcións de mediadora nas negociacións entre as empresas e os agentes sociais para tratar de que sacase un acordo do convenio colectivo do sector. Bueno, que quede claro que o servicio de atención ao fogar é moi necesario, unha das grandes labores, pero teño que recordar aquí que Galicia é a cuarta comunidade mellor valorada na atención á dependencia. Recibimos unha valoración de 6,4 frente a 4,9 da media nacional, non? O importante é conseguir a financiación, non se está sempre de acordo, non? Pero se lle pide a Xunta de Galicia que asuma a parte que lle corresponde, como vimos ustedes, tamén temos que exigir ao Goberno Central que cumpla que a súa obriga e con financiación do 50% a atención á dependencia, tal como establece a normativa neste. Se se falla un subpartidista, hai que pedir a uns, pero outros tamén, non? O incumprimento por parte do Estado das súas obrigas de cara a Galicia supón que a Galicia deixa de ingresar 150 millóns de euros anuais. Gustaríamos poder contar con esos fondos para seguir incrementando servicios tan importantes para a dependencia, axuda no fogar, centros de día, casa maior, etc. O tema é importante, sempre que se consiga mellorar, vai contar con o noso apoio, sin ninguna dúda. No, depende. ¿Qué? ¿A nova intervención? No, vale. Perdón, que dixemos ao final? Como remataches? Ibas a te contar unha cosa súa? Vale. Bom, o relato inicial, o relato da moción, evidentemente é real, non hai nada que decir. Esta lei foi unha lei maravillosa de Caldera no seu momento, ministro de Traballo con Zapatero, pero fixo unha lei fantástica, pero non a dotou de financiación, como pasa en moitísimas ocasións. Entonces, como sempre, isto ao final deriva en un problema que acaba nas comunidades autónomas e ao final, pois, acaba nos concellos, como estamos vendo, que pasa con moitas máis cousas, pasa cos animais, pasa co tema da biomasa da Xunta, pasa con moitísimas máis. Ao final, o concello sempre vai recollendo todo. Eu dixen hai tempo aquí nun pleno que tiñamos que ir pensando que no SAF, porque o vivín en primeira persona, que nos orzamentos íbamos a ter que dotar unha partida moi importante para o SAF, íbamos a ter que deixar de facer máis obras entre salarios e o SAF, pouco máis vai a quedar nos orzamentos.
É certo tamén que si, a Xunta manda horas, o que din aquí estou completamente de acordo, pero os concellos despois non teñen cartos, de modo partidista, da igual de que partido veña, é moi diferente. Os usuarios saben, incluso antes que os políticos, que se van a mandar as horas aos concellos non teñen de onde sacar os cartos e non se lle pode dar ese servizo ao usuario porque os orzamentos son os que son. Dito isto, penso que esta moción está moi ben, volvo a repetir, en sí está moi ben, pero esta moción, pola nosa parte, para que Independentes poda votar a favor, senón non a vai a votar a favor, hai que añadirse un primeiro punto, que o Estado participe na financiación, pois ben, a través de comunidades autónomas, como estamos falando, da FEM, ou mesmo dos mesmos concellos. Si vamos por aí, parecenos ben. Tal e como está redactada a moción, non. Porque incluso me parece un pouco irrisorio que sexa o Partido Socialista que veña aquí e que a presente, porque ao final este convírtese nun tema de cuitas partidistas entre PP e PSOE, que aos usuarios de FED lle van e lle veñen, porque o que queren é que o seu usuario este atendido, e como ben din na moción, cada vez hai máis persoas de idade que son as prexudicadas, pero o que hai que deixar é destes teatros nos plenos, como estamos vendo últimamente na televisión, desgraciadamente, dos grandes partidos. Entón, Independentes por C, se non se introduce este punto, non a vai a votar a favor, porque ben sabemos que, exceptuando as comunidades autónomas de Asturias, de Castilla-La Mancha, daquela maneira, e despois en País Vasco e en Cataluña, que están os nacionalistas, o resto das comunidades autónomas agora mesmo non son do PSOE, entonces intentamos meterlle o problema ás comunidades autónomas a través de mocións que vamos a traer, me imagino que a todos os plenos de varias comunidades autónomas de España, das que interesen, para financiar a lei de dependencia. Entonces, repito, é unha gran lei, eso non cabe duda, foi unha das mellores leis que se sacou, ou se non por non decir a mellor, no goberno de Zapatero, pero non foi dotada económicamente como se debería de dotar. Entonces, o goberno central terá que pensar en adicar os cartos ao que fai falta e queixarse de tanto teatro amoroso e gobernar co que nos fai falta. Entón, Independentes por C, a intención inicial era votar en contra, non vou a votar en contra, vou máster, pero non podo votar esta moción a favor porque me parece unha moción puramente partidista, non unha moción de interés dos usuarios. Eu levo meses preguntando, levo moito tempo preguntando, dos 12 euros que nos pagan a nos por hora de dependencia, canto aporta a Xunta, canto aporta o Estado, e non nos saben decir, porque resulta que me explicaron que o Estado aporta a cantidad en conjunto e logo a Xunta decide a que vai. Ustedes saben decirme dos 12 euros que se pagan por hora, canto aporta a Xunta? Pero isto debería ser o posterior. Non lo di. É unha pregunta fácil. No, porque resulta que o que están a decir é que os cartos de Estado foron aumentando, os cartos dos actos están falando de dependencia, neste momento. Eses cartos foron reducíndose. Supoño que se meterán en bonos de non sei que ou outras cousas, pero do que nos hace, non. E eu, a día de hoxe, o que podo decir é licitación de C. A día de hoxe non é partidista ni non. Última licitación, empezou o contrato en febreiro, creo que foi. Ora, de SAF, a hora normal, 19,97, o sea, 20 euros. Ora, en festivo, 21,84. A nos seguimos pagando 12 euros a Xunta. Que aí está incluído o carto que lle manda o Estado. Pero a maiores, ahora resulta que temos que financiarnos as baixas que haxa de copago. Non é xusto. Non é xusto porque son 600 moitos miles de euros que se están indo e que non se poden destinar a outra cousa. Nós non estamos en contra de prestar o servicio, non estamos en contra de dar as horas, pero a mí non me sirve de nada que me den horas que non vão a poder dar porque non teño cartos para financiarlas. E fixen a conta que a última licitación que temos agora, si se dan todas as horas, andamos por uns 609.000 euros só de dependencia. A Xunta e o Estado ingresarían os 362.000 e o resto, de onde sacamos? E que é o problema? E eu estou preguntando, decídeme canto me está ingresando a Xunta, sí, 12 euros, pero sei que a aportación do Estado. Que me digan 50-50, onde está o 50%? Porque non o vexo.
Iso é o problema. E o problema é que está a afogar a moitos consellos. Sí. E a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Xunta no ano 21 e no 22 que chegaron a un acordo de que fará 11 euros a hora, que ese sí fixo. Acordo yo que a Federación Galega de Municipios e Provincias está presidida por un alcalde socialista, que os socialistas tamén este mesmo problema, o sea, que houve un acordo entre os dous. No 2023, o acordo publicado prevía un financiamento da Xunta de 11 euros e medio, pero o goberno galego decidiu incrementar isto de vamos a 12 euros. Por lo tanto, este aumento previsto para 2024 adiantouse un ano en acordo entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias, dúas partidos políticos distintos que chegan a un acordo para subir isto. E neste 2024 continuarán cos 12 euros. 12 estamos pagando 20 e 22 casi. Claro, un cofinanciamento, unha parte que está sobre todo para meter nos concellos. No, os concellos non teñen que meter aí. Está equivocado, a financiación non é do concello, perdón. A financiación ten que ser, non, a financiación ten que ser do Estado e Comunidade Autónoma. A dependencia non está financiada polos concellos, temos a obrigade de prestar o servizo, pero non de financialo. Eso está na lei, De feito, bueno, está aquí, está na lei, a propia lei que ten a Xunta de Dependencia. Non estamos obrigados a financiar. Nós, según os datos que manexamos, a Xunta aporta un 70%, perdón, o goberno un 70%, perdón, a Xunta aporta un 70%, un 30% o goberno central. Pois eu digo, o ano pasado, datos que se mandan a Xunta de axuda no fogar de dependencia dos 548.000 euros que nos metemos en total, as transferencias que nos fixeron foi calculei o porcentaxe de 63%. Cando nos non tiñamos que estar financiando nada. Ese é o problema, que é muitísimo carto que se podía estar metendo noutras cosas que sí dependen de nós, o sea, que temos as competencias. Por iso digo que non é partidista, que nos está jugando. E como non son muitísimos concellos. O acordo foi a Federación Galega de FEGAN, que se traslada a Rui e que neste concello Pero xa está demandado tamén. Neste concello Pois aí vai. o afectado entendo que son moitos concellos, non? Que son moitos, claro. E a non convivir non pode dar o servicio. Pois, non sei. Vale, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Último punto, perdón. Ay, perdón. Es una moción. Pero justificas a ausencia. Sí. Sí. Es una moción para que o Pleno do Concello César presente a construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa ideal que impades da lei. A ausencia é pola rapidez co que está sucedendo todo e queremos que, pois, dado o dañino do proxecto, o mal que pode fazer o proxecto para o conxunto do país, pois é bo que se trate en todos os concellos. A motivo da ausencia ese, mais evidentemente que non podemos presentar as mocións de outra maneira, o cal volvemos a facelo, volvemos a rogar que se leven as mocións ás comisións correspondentes para poder ter unha información máis detallada a todos os grupos. Esa é a nosa explicación. Mire, o criterio do goberno vai a votar en contra da ausencia. O motivo e razón é por o feito de que o artigo 24, como explicou a concelleira anterior, a concelleira compañeira, o artigo 24.3 dá a posibilidade aos concelleiros de presentar con 48 horas de antelación para coñecemento dos membros da corporación do contido para o seu debate. Sempre ponemos a mesma justificación da ausencia. Nós o fixemos así, vos o resto dos concelleiros o poden facer para ter coñecemento
do contido da mesma e o criterio do goberno a partir de agora vai ser votar en contra, salvo que presente con 48 horas de antelación ao resto para ter coñecemento do contido dos mesmos e que, como din vostedes, ter coñecemento para poder debatir. Entonces, sometemos a votación ausencia, votos en contra. Entonces, vostede marca o que ven e o que non ven, porque 48 horas nos temos... O máis, 48 horas. Sí, evidentemente, claro. Entonces, usted, aparte de marcar que entra e que non entra, aquí o seu grupo, o seu goberno, tamén nos vai marcar a maneira de traballar de cada grupo. É dicir, nos obrigatoriamente temos que ter unha moción preparada antes das 48 horas, senón non vai a valer. Polo que sexa, polo fundamento interno do grupo, porque pode surgir unha moción que tiene que ser tratada, pois, que pode ser, que se redacte ou sursa ese día pola mañá, e non vai poder ser. Vostede primeiro decidiu fai tempo xa que as mocións non iban ás comisións, como xa se ia podendo fai século un século, e agora mesmo vostede e o seu grupo deciden que tampouco vai ser así, que temos que pasar o filtro como vostede nos dice. Bueno, pois me parece calquera cousa menos algo democrático que vostede nos acaba de facer. Señor Domingo Louro, cada vez que presenta vostede unha moción, a súa justificación en canto a ausencia é porque se non se pode traer de forma ordinaria, porque se cambiou o criterio, non se pode ter coñecemento e sempre se queixan de non poder ter coñecemento do contido para o seu debate. O artículo 24.3 do Reglamento de Organización e Funcionamento do Concello de Cee establece claramente que cabe a posibilidade, ou recomenda, incluso recomenda, aprobado por todos por unanimidade na sesión plenaria na legislatura pasada, recomenda presentar como mínimo con 48 horas de antelación para ter coñecemento o resto dos membros da corporación do contido da mesma, e salvo, como vostede di, se é algo sumamente urxente de última hora que non se podería presentar con 48 horas de antelación, evidentemente votaremos a favor, pero a moción que vostede trae a puido presentar con ese tempo, porque é un tema xa que foi tratado en outros concellos e máis que leva moito tempo. Ora, se é unha cosa evidentemente urxente que surge o día anterior ou dos días antes e non pode presentar, evidentemente votaremos a favor. En sentido contrario, pois non, votaremos en contra porque é o criterio que ten a partir de agora o goberno, dado as queixas continuas por parte da oposición con relación ás mocións de obrigar, que din vostedes, a obriga de presentarlas no pleno, cando evidentemente vostedes poden presentarlas con anterioridade, dar traslado, ben presentarlas por registro de entrada, o Concello darlle traslado aos membros da corporación, como se fixo ca anterior moción presentada polo Partido Socialista. Non é a primeira vez que o Partido Socialista presenta unha moción como eu estou presentando este, e creo que se votaron sempre a favor. Repito, vostede agora, sobre a marcha, decide que volver a cambiar a norma do xogo. Pois falo e sigamos, que siga a democracia, que entendida como vostedes entenden. Avance. Democráticamente. Sometemos a votación. Votos a favor, votos en contra de la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Último punto, Rosa, preguntas? Que dices? Para de asuntos ou de unha? Arriba. Sí, nos anunciamos que nos imos deste pleno porque nos parece, o que acaba de pasar, me parece unha vez máximo moito, e sentindo moito, pois, como medida de protesta, vamos a abandonar o pleno neste instante. Si, no pleno anterior asegurou, bueno, que había xa un seguro que cubría estas... Sí, sabe, os costes, desde que temos que costa que nos apoio, Miro, contesto yo no entendo que por de memoria non vai saber tudo. No próximo pleno contesto. Entendimos que tenés unha póliza cara porque ten que cubrir, bueno, non así, porque si dá numérica. Por outra banda, desde a escoliña, a Gardería Municipal hai un terreo que se usa polo Concello como a basura, a maquinaria, garda restos de obra, etc. E colinda
co Parque das Coliñas existindo únicamente entre un e outro unha pequeniña parede. Dita actividade non só causa contaminación visual e acústica, senón que é un risco para o benestar e a seguridade dos nosos nenos. Varios pais se puseron en contacto con nós, xa que consideran que ademais de non ter sentido levar a cabo labores con maquinaria pesada susto na finca colindante da gardería, é como mínimo perigoso. Rogamos que poña fin a que mire esta actividade tan peligrosa como nociva e que teña en conta da utilidade ese solar, por exemplo, un parque, unha zona de ocio, onde os nenos e as familias poidan estar tranquilas e seguras. Pero por nada máis nada que conste que por último, pero non é menos importante, queremos felicitar a don Francisco Blanco pela toma de posesión como académico correspondente da Real Academia de Farmacia e por habernos feito chegado a invitación para asistir, que non, problemas da gente non podemos asistir. Nada, simplemente, pois nada, como non tiven o gusto de poder ir á comida que lle fixeron a Concha, porque non nos invitaron, e despois de traballar con ela e de levar tanto tempo aquí no Concello, pois sí que me gustaría por lo menos estar ou poder participar no agasallo que se lle fixo. Pois nada, desearlle que disfrute moito da súa xubilación e que se lle botará moito de menos.